Ana Pontón respaldou en Rianxo o alcalde ribeirense, definiu de bochornosa a moción de censura presentada contra un goberno que afirma estaba a funcionar. A semana arrancou en Ribeira co anuncio da presentación dunha moción de censura ao actual goberno municipal. O PP uniuse co PBBI para tumbar o executivo do que formaban parte os independentes en conxunto con BNG e PSOE. A portavoz autonómica dos nacionalistas, Ana Pontón, defendeu o traballo feito nestes 2 anos e case 3 meses liderados polo alcalde Luís Pérez Barral. Ribeira estamos vendo unha moción de censura que é bochornosa e que ademais ten unha única motivación, e é que Ribeira tiña un gran alcalde que estaba facendo moi ben o seu traballo, que estaba actuando, poñendo en marcha unha transformación do concello e que isto cada vez tiña un maior apoio popular, e isto é o que non soporta o PP, que estamos vendo que con artimañas, con presións, con pactos escuros dos que non coñecemos cal é a súa letra pequena, pois quere ir en contra de Ribeira, en contra do avance. Sinala que dende a súa formación están convencidos que nas seguintes eleccións municipais Luís Pérez Barral volverá á alcaldía de Ribeira. Da man da cidadanía, e que este tipo de manobras o único que poñen de manifesto é un Partido Popular que está moi nervioso, que por certo está volvendo as peores mañas que recordábamos neste país e que sabe que está perdendo apoio electoral e busca con este tipo de pactos escuros intentar aferrarse ao poder, pero eu creo que hai unha cidadanía que cada vez ve máis claro que a alternativa é o BNG. E apunta que con estas xogadas que definiu de sucias van a saírlles mal aos populares.